No. Pero como ahora. Isto é un máster, Eu, a próxima vez que negocio o soldo, vou facer isto. Vou dicir, para aquí, para lá, para no, para arriba, sempre para arriba. Ora hai que comer o pulpo e gastar o que nos deron as vacas. Home, que para eso se traballa. Estades vendo a Peque, un becerriño aí o tedes que é tan bonitiño, tan xoguetón, tamén tan manso e tan cariñoso, que todo iso, atención, salvou no de ir directamente ao matadoiro, Naceu hai 2 meses nunha granxa de Silleda, pero vende este animal tan fermoso, tan riquiño, hai que mirade por aí, que cousa máis bonita. Os donos deulles pena mandalo a sacrificar, como os demais becerros, así que encariñáronse con ele e decidiron chamar ao refuxio de animais da Laracha. Aquí acollérono con todo o amor, pero piden colaboración para poder axudar a coidalo. O leite que toma nun mes custa máis de 300 euros. Tamén hai que esterilizalo, hai que pagar os portes do transporte, así que Peque busca padriño para vivir neste refuxio rodeado de todos estes amigos. Que este lugar onde estamos? Pois mira, isto é a Cougo, un refuxio de animais, sobre todo animais de granxa, por exemplo. Temos cabras, temos burros, temos vacas, ovellas, cans. Aquí todo animal que ven é para quedar a vivir, son familia. Non se dan en adopción, primeiro porque sería moi complicado. Chegan casos de xente que mercou pois un porquiño que lle facía gracia, pensando que iba a ser pequeniño, que non iba a cagar e esas cousas, e vivían nun piso e logo pois non lle valen. As cabras enanas pasalle igual, moita xente tamén mercounas porque lles facía gracia aos nenos ou que fora, e logo non teñen donde tela. Este é o último membro da familia, non? Imos a chegar a ver se non se asusta. Sí, sí. Peque vende dunha granxa de explotación de Silleda, de unha xente, bueno, con moito corazón tamén, que hoxe cumple 2 meses. Hoxe está de aniversario. Sí, digamos de animesario. Vos como conseguides os cartos para manter todos estes animais? O gasto de Peque será moi alto en xa só en alimentación, non? Mira, solamente en leite en polvo son uns 100 euros á semana. Logo hai que esterilizalo tamén, por suposto, de veterinario, de todo o que necesite. As instalacións, pues, todo isto hai que mantelo tamén. Axudas oficiales non temos, pero a xente boa que nos quere axudar, pois en Acougo, Refuxio de Animales, se pode apadriñar ou amadriñalo, sí. E sería fantástico que tuviera algún padriño ou madriña. Aquí normalmente os animais son todos moi sociables, como podes ver, que están esperando aí para saludar. Parece Arca de Noé, Oi! Peque convive ademais con estas outras vacas, non? Sí, bueno, é unha vaca e 2 touros. Este Bruno, este Juli e Marisa. Peque chegou onte, nada máis, pero xa dormiu con eles. Quen manda? Quen manda entre así? Sito e Sita, que son os pandilleros. Sito e Sita son as cabras, son os que parten o bacallao, non? Mira, son os únicos de Acougo que cornean. Aquí o que me gusta moito en Acougo é que pódese ver como son os animais en liberdade, non? E hai moitas rapaces e todo que non teñen nin aldea e non saben como son un cuxiño tan pequeno, o gracioso que é. Moitas veces din, é como un can. Pois sí, todos durmen baixo techo, todos teñen as súas habitacións, e sempre se lle limpan todos os días, se lle dá de desayunar, se lle solta, e logo pola noite se lle recolle e dáse a cea. A ver, o servicio de habitacións aquí